Nesta segunda edición, o concurso Parque Vibras pretende mesmo superar o éxito da súa estrea, na que conseguiron implicar a máis de 500 alumnos de 26 centros educativos de toda Galicia. Creemos que foi un éxito a primeira edición. Chegamos a 464 centros de Galicia, 500 alumnos, 56 equipos que se animaron a presentar os seus traballos. E despois, en que basamos ese éxito? Pois neses likes, máis de 8.000 likes que tuveron eses traballos dos rapaces, máis de casi 600 comentarios que se fixeron, preto de 166.000 visualizacións. Polo tanto, tiñamos que animarnos a esta... De feito, nos lo demandaron por parte dos propios centros educativos e iba a haber esta edición. A dinámica nesta edición volverá a ser a mesma. Vai dirixido a escolares de terceiro e cuarto da ESO, que realizarán creacións audiovisuais para compartir en redes sociais o valor dos parques naturais de Galicia, converténdose así en auténticos influencers e embaixadores do noso patrimonio ambiental. O obxectivo fundamental que é a divulgación ambiental. Centrarnos nos nosos parques naturais, neses 6 parques naturais de Galicia, e para nós é importante porque queremos saber o que os rapaces pensan da nosa natureza. É dicir, primeiro, que se acheguen a coñecela, porque habrá moitos que dos 6 parques naturais algún sempre uns visítanos, outros non, cas súas familias ou cos colegios. Polo tanto, queremos saber que pensan dos nosos parques naturais, que pensan como eles poden axudarnos a conservar a natureza, e a esa divulgación ambiental, e creo que vinculado moi estreitamente ca divulgación cultural e social. O prazo de inscripción estará aberto ata o 19 de decembro e a data límite para presentar os vídeos será o 6 de febreiro. O 27 dese mes daránse a coñecer os finalistas, dos que sairán os 5 premiados, un por provincia e outro o vídeo máis viral.